son unhas xornadas dirixidas aos profesionais dos medios, xa que eles son os que elaboran as informacións, pero tamén están orientadas para todas aquelas institucións que loitan pola igualdade e contra a violencia das mulleres. Para abordar este proxecto contamos con expertos de Galicia e de outras comunidades autónomas con sobrado prestixio e experiencia profesional. Tentaremos analizar en profundidade se os medios de comunicación están colaborando eficazmente nesta finalidade ou se vai ser necesario algún cambio de orientación na forma de comunicar. A través da, espero, como Secretaria de Igualdade, pero... ¿Qué tipo de información hay que dar? Las estadísticas oficiales y podremos hablar sobre a regulación penal asitada, ¿no? Todo esto en alto quedaron sin a súa nai, sin a súa aplicación destes casos, como por exemplo merecerá a pena. O Congreso conta coa colaboración da Secretaría Xeral da Igualdade, xa que é un dos obxectivos fundamentais que están enmarcados no noso departamento e na vicepresidencia da Xunta de Galicia que é precisamente bueno, o importante papel que os medios de comunicación xogan na loita contra esta lacra que nos avergoña como sociedade. Para nós é fundamental, tendo en conta o papel insustituible que teñen que tedes os medios de comunicación para unha eficaz prevención e loita contra a violencia de xénero en a elaboración precisamente de contidos baseados en valores de igualdade e respecto. O feito de que nos propuxeran por parte da Asociación de Periodistas de Galicia nos propuxeran estas xornadas, nos pareceu unha oportunidade magnífica, non, para comprometer os medios de comunicación e a divulgar, por exemplo, como unha das medidas do Pacto de Estado, bueno, pois aquelas sentencias condonatorias recaídas en casos de violencia de xénero, co fin de axudar a erradicar de calquer sensación de impunidade respecto aos autores destos crímenes.